Cando vos tede que ir a 10 minutos tamén. Bueno, moi bo día, señor conselleiro. Benvido a esta comisión. É a primeira vez que temos oportunidade de debater con vostede. E o primeiro que lle teño que decir é que vostede ten un traballo doado. Doado si o que se pretende que mellore a situación anterior, porque peor que a anterior conselleira non se pode facer, nin a propósito. Por lo tanto, por moi mal que vostede o faga, algo terá que mellorar a situación anterior. Porque si non é así, dende logo é mellor que o deixe xa. Se nos vai a decir que o que vai a facer o mesmo que había, é mellor que hoxe xa non termine a comparecencia, se vaya para a súa casa e continúe no seu traballo de intentar o que persigue, que é o que se escoita nos mentideiros desta casa, que é sustituir o señor Feijóo. Pero, como esa é a realidade, como esa é a situación na que estamos, partimos do desastre máis absoluto, calquera cousa que se faga, mellorará a situación anterior, que é un absoluto caos. E os datos non se comparecen co que vostede dice aquí. O primeiro é que vostede obvie un dato que para nós é fundamental. Neste país hai 677.000 persoas pobres. 677.000 persoas pobres. Que vai a facer vostede con eso? Me dice que esa situación se vai a solventar con unha partida de inclusión social de 86 millóns e medio de euros. ¿Sabes o que significa eso? Apenas 10 euros para cada unha desas persoas o mes. Está claro que non chega. Está claro que vostedes non fan unha política para solventar a situación de emerxencia social deste país. Todo o contrario. Continúan confundindo dereitos sociais e servicios sociais con beneficencia. E, polo tanto, continúan facendo traballo dentro da súa consellería simplemente para ter un mínimo de beneficencia, pero non para solventar a situación do país. E en todo o que vostede dixo, non hai ninguna sola partida que se adique a axudar a aqueles que, sin estar todavía na pobreza, teñen moitísimas dificultades para sobrevivir. E neste país, o 56% dos habitantes do país non chegan a fin de mes. E, por tanto, onde están as políticas para axudar a esa xente? Hai que axudar a xente que xa non ten ninguna posibilidade, e non o fan, porque os orzamentos sucedin, pero tamén hai que axudar a xente que, aínda tendo traballo, por exemplo, as mariscadoras deste país, que cobran menos que arriesga, 355 euros de ingresos medios mensuais o ano pasado, para que teñan algunha saída digna a súa vida. E iso non aparece nos seus orzamentos. Miren, non nos tomen o pelo co plan demográfico. Non se pode plantexar que vostedes se preocupan por incrementar a demografía deste país cando permiten que milleiros de xóvenes marchen todos os días a través dos nosos aeroportos a buscarse traballo fora deste país. Cunha cifra de desemprego por encima do 50%, donde o maior número de persoas pobres está na cifra entre 16 anos e 30, vostede non me pode dicir aquí que se preocupan coa demografía, cun plan que plantexa 15 millóns de euros. E vou facer o mesmo dato. 15 millóns de euros para facilitar a demografía e a conciliación e demais, nun país como o noso, que ten 84.000 persoas de 0 a 3 anos, significa que apenas demos 12 euros o mes. Cal é a situación? Que vostedes se enganan a xente. Están tomando o pelo a cidadanía. Non teñen ningún interese. O único que fan é poñer cifras a voleo no orzamento para plantexar que queren facer mellorar a situación. E iso é así incluso nunha partida que, dende logo, é para botarse a chorar, que vostedes pegan encima da mesa para tratar de solventar a situación dos servizos sociais municipais, que vostedes atacaron e que non poden contratar persoas precisamente por unha lei do Partido Popular que impide que os servizos sociais teñan máis capacidade. Sí, unha lei estatal do Partido Popular que impide que os concellos teñan máis capacidade para contratar traballadores sociais. E me dice que eso vai a solucionar con a partida no seu orzamento de 540.000 euros, é dicir, como máximo 15 persoas para toda Galicia. 15 persoas para toda Galicia dos nosos 313 concellos. Como se fai eso? Van a facer como os orientadores nos colexios persoas que podan rotar por varios concellos ou simplemente poñer unha partida para aparentar que se preocupa por unha situación que a realidade é outra. E o digo ademais a razón da tramitación da Risga. Nos levamos desde 2014, desde xullo de 2014, pedindo información á súa consellería de cantas Risgas se teñen revogado dende a nova situación. Teños pedido cales son os datos concretos de tramitación e me dice vostede aquí que lista de espera cero. Non nos tome o pelo. Non nos tome o pelo porque todos os días atendemos a persoas que levan máis de 6 meses esperando para cobrar unha risga. E non porque se retrase o trámite no seu concello, sino cando chega a propia consellería. E non lle dé a cabeza, sáqueme os datos, poñaos encima da mesa. E poñaos encima da mesa os datos que levamos pedindo a súa consellería desde fai meses.
y que fueron tratados xa nesta comisión. Cantas revogacións de Risga se fixeron, porque os trucos desa nova norma impiden que persoas que teñen compartir vivenda, por exemplo, para sobrevivir, cobren a Risga. E se están revogando Risgas por cousas tan curiosas, como nese plan de inserción se lles obliga a ir a cursos donde son incapaces de ir porque non teñen medio de transporte, e se lles revoga a Risga. Esa é a realidade da súa situación. Ou, por exemplo, me pode explicar como sigamos no menos do 50% de execución nos axudas de emerxencia social e nin siquiera as persoas coñecen que hai posibilidade de acudir ás axudas de emerxencia social cando todavía non teñen acceso á Risga. Ou como é posible que os nosos servicios sociais sexan absolutamente pouco proactivos. É decir, que cando unha persoa ten que acudir aos servicios sociais ten que saber o que quere reclamar porque non teñen capacidade para coñecer a oferta que hai encima da mesa e vostedes non son capaces de ir aos sitios a atender esas necesidades. E lle poño outro dato encima da mesa. Persoas sin fogar en Galicia, milleiros de persoas sin fogar en Galicia. ¿Saben quen se ocupa das persoas sin fogar en esta Galicia? As organizacións sin ánimo de lucro, que atenden cun 70% de fondos propios darlle un teito a esas persoas e apenas un 30% de aportación da administración. Por tanto, vostedes non se preocupan por ninguén, vostedes só se preocupan polo benestar do entorno do Partido Popular repartíndose o pastel dos cargos públicos. E xa sabemos o que fan algúns cargos públicos do Partido Popular, incluso prometendo cousas a cambio de non sabemos que, e defendidos de forma indigna polo presidente do país. De forma indigna, de forma indigna. Vostede que é Consello de Benestar debería pronunciarse hoxe aquí sobre eso. Que pensa vostede do que pasou en Ourense e que pensa vostede do que di o seu presidente, que é todavía máis indigno incluso co que pasou en Ourense. Dice, non fixo directa porque ao final non lle deu o posto de traballo. É indigno, indecente. E vostede, como responsable de Benestar Social, debería de pronunciarse sobre eso se ten un mínimo de dignidade. Plantexamos que é necesario contribuir a solventar a situación das persoas en risco, pero tamén das persoas que, sin estar en risco, teñen unha situación como actual de pobreza laboral. Persoas que, traballando, non poden vivir. E nisto, aquí, atopamos graves carencias no seu orzamento. Por exemplo, cando se fala do ticket eléctrico. Vostede sabe cal é a cantidade do ticket eléctrico? Vostede sabe que co ticket eléctrico é imposible manter a luz nun fogar? Vostede sabe que neste país hai decenas de miles de familias que non poden quentar o seu fogar no inverno por culpa do ticket eléctrico? Porque non lles chega con ese ticket eléctrico para solventar esa situación. Que van a facer ese respecto? Que van a facer nese caso? Cal vai a ser a actuación que permita que se actúe sobre a orixe do problema, que non é precisamente que teñan un novo ticket, sino que as decisións políticas dos partidos como o Partido Popular e o partidismo permiten que as eléctricas estean saqueando os fogares de Galicia. Saqueando, saqueando. É dicir, calquera fogar en Galicia, sin encender a luz en todo o mes, vai a pagar 40 euros por ese gasto, que non é ningún. Sin encender a luz, 40 euros o mes. Por tanto, cando falamos, hai que falar da situación real deste país que vostedes parecen que non se dan conta. Porque, mire, cando dice que se inicia a recuperación e que as cifras macroeconómicas despois teñen que chegar a todo o mundo, esquece un dato fundamental. O nivel de pobreza en Galicia está nos mismos datos que 2011, nos mismos, exactamente os mismos. E iso, tendo en conta que os índices que se utilizan para medir a pobreza non teñen en conta, por exemplo, que a maior parte das persoas que se foron deste país, por exemplo, a poboación inmigrante que abandonou este país nun 60%, eran as persoas que peores recursos tiñan. Polo tanto, vostede o que non é capaz de recoñecer é que esa recuperación económica significou traslado de beneficios. Foi incremento das capacidades dos máis ricos por usurpación dos máis pobres. Por usurpación dos máis pobres. O que fixeron foi trasladar a renta dos que menos teñen aos que máis teñen. E, por tanto, incrementar a desigualdade. E quen consiste o plan de desigualdade que ven aquí neste documento? En que consiste en eses millóns de euros que ven concentrados no plan de desigualdade? Cal é o objetivo? Que é o que se vai a facer nese plan de desigualdade? Dígamo e explicite cales son as medidas concretas que se conteñen nese plan para eliminar a desigualdade. Hai algúnas cuestións que tamén queremos poñer encima da mesa porque nos preocupan. Consellería de Benestar e Servicios Sociais. Vicepresidencia, que quen ten as competencias sobre esa cuestión, non ten ni unha sola partida orzamentada para a situación dos refugiados que ten que acoller Galicia. Benestar tampouco. Como van a intervir nesa situación dos refugiados? Ou só unha vez máis nos preocupamos coas palabras, pero non orzamentamos en ningunha partida do conxunto da Xunta de Galicia esa situación? Nos gustaría que nos dixera como se vai a contemplar eso desde a súa consellería, ou si ao final van a ter que aceptar as nosas enmendas, tanto
na Consellería de vostede como na Consellería de Vicepresidencia que ten as competencias. E despois, desmontar algunhas falacias que de forma continua se repiten por parte dos responsables da súa área. Casas Niño. Eu, de verdade, me gustaría que me enseñasen onde están as Casas Niño e cales son, e a cantos atenden. Porque é un tema recurrente, as Casas Niño e os canguros no rural, que tamén se dixo e queremos saber cales son. E as prazas. Nesta comisión levamos anos pedindo que se desglosen cales son as plazas que, segundo vostedes, se crearon, tanto en escolas infantis como en dependencia. Que se poñan encima da mesa. Que se poñan encima da mesa, porque o único que conseguimos foi un suposto listado de incremento de plazas por concellos. Pero no meu concello poñía que había 5 plazas máis e a mí non me saen os números, porque no meu concello non atopo as 5 plazas máis. E, por tanto, eu lle pediría rigor cando se fala desta situación, porque é moi fácil vir aquí a tratar de enganarnos cos cifras cando a realidade é a que. Entón, por resumen, vostede ten unha situación donde casi un de cada 3 galegos está en risco de pobreza. Donde hai decenas de miles de persoas que non poden manter condicións dignas nos seus fogares, donde a xente emigra porque non se lle dá subsistencia, donde un de cada 4 traballadores está en situación de pobreza, e, por tanto, que vai a facer con todo isto, máis alá das grandes cifras, porque lle vou a insistir que hai cousas absolutamente demenciales, como a última, e remato de verdade. Como vostede dicir aquí que hai un plan novedoso para eliminar barreiras arquitectónicas para o 2016, o último dato, termino, de 125.000 euros? Ese é un plan novedoso para eliminar barreiras arquitectónicas. ¿Vostede sabe o que significan 125.000 euros para os 313 concellos? Apenas 399 euros para cada concello. ¿Que barreiras arquitectónicas se elimina con eso? ¿Que se bachea unha entrada dun colexio? ¿Se bachea a entrada dun centro cultural? Eso é un absurdo. Vostede o que quere é enganarnos poñendo literatura que non ten nada detrás. Por tanto, esperando que teña máis sorte que a súa predecesora, pero, desde logo, a sensación que nos levamos é que hai continuismo, non hai ideas e se persigue unha política que non ten nada que ver cos dereitos sociais e xico a mal entendida beneficencia. Moitas gracias, señor Fajardo. Señora Gallego, cando vostede que...